Solicito presencia en el escenario de Guillermo García, de Cáritas Sanxenxo. ¿Sí? ¿Está por aquí? Sí. Y os representantes de Ogrobe Sona, por favor. Representantes de Ogrobe Sona. Que ya voy a hacer entrega también un detalle a la Asociación Ogrobe Sona. Gracias a todos por aturarnos tanto tempo, sentímolo moito, escapou un pouquinho máis. De verdad, gracias a todos a Sanxenxo, gracias ao Concello, e gracias a todos os ediles, ao alcalde. Gracias. Pues bueno, aquí llegamos, de verdad. Fue un placer para mí estar aquí, presentando esta gala. Espero que pasen bien. O ano que ven tenéis que vir a verme cantar o ano que ven. Eu quería pedir tamén se había unha plaquiña para este home. Si, é máis para o sacho. Si hai, se sobra alguna. Outro día vimos. A ver, se sobra alguna, se sobra alguna plaquiña, polo menos facelle gracias, de verdade. Este é para vos que o merecedes. Bueno, de verdade. Aí está. Queríamos... que tal os José? Bueno, temos aquí un compañeiro que é de Sanxenxo. Onde está Eduardo? Aquí o temos. Este home pasado tocamos xunto no 77. No ano 77 xa choveu un pouco. Ele é un dos artífices de que nos botan a máis sempre en Sanxenxo, tanto cando é polo Grove como neste caso Sanxenxo. Eu pediría un aplauso para ele, que tamén vai tocar unha canción que é a última xa. Todo o ano preparando para o festival. Ano tras ano, aí é todo. É unha interpretación. Bueno, eu quería comentaros que a auditorio do Grove non temos, pero voces se estaban tirando, El que se estaban tirando. Que sí? Yo quiero tener 1 millón de amigos y así más fuerte poder cantar.
y así más fuerte poder cantar. Yo quiero tener 1 millón de amigos y así más fuerte poder cantar. Yo quiero tener 1 millón de amigos y así más fuerte poder cantar. Yo quiero tener 1 millón de amigos y así más fuerte poder cantar. Gracias. Gracias a todos. Muchas gracias, Francesco.